Ola, moi bons días a todas as que nos estades a escoitar. Son Susana López Abella, Secretaria Xeral de Igualdade, e quero darvos a todas a benvida, a todas as que estades conectadas. Me dicen, Iria, que neste momento cantas persoas temos conectadas? Non, non sabemos. Bueno, me dicen que non sabemos de momento. Quixera saudar a Rosana Allo Lago, a xefa de servicio do Fomento da Secretaría Xeral de Igualdade, que é unha persoa que conocedes moi ben e que é unha persoa que leva moitos anos nesta secretaría e cada día ca mesma ilusión e cas mesmas ganas de traballar e de axudarvos a todas as emprendedoras. Créedeme que tedes aquí a unha técnica, unha xefa de servicio que é querida pola secretaria xeral, pero por todo as súas compañeiras e sobre todo pola súa subdirectora. Quero dicilo porque xa está ben, non? Quero dicilo públicamente porque creo que debemos recoñecer as persoas, sobre todo a función pública que moitas veces se denostada, porque isto non ocorre na Secretaría Xeral de Igualdade. Temos persoas con vocación e a maior representatividade está en Rosana Allo Lago, que conozco desde fai moitos anos, e sexa teletraballando ou presencialmente, sempre está dando non só 10, 15, 20 e máis. Por suposto, quixera saludar e que coñezades, seguro que xa a coñecedes, a Aurora Patiño Doval, que é a subdirectora xeral de Promoción da Igualdade da Secretaría Xeral de Igualdade. E teño que decir exactamente o mismo que no caso de Rosana. A Aurora é unha persona que eu admiro xa como muller e como profesional e que fai que a subdirección de promoción sexa unha subdirección que é exemplar. Non dentro da Secretaría, non dentro da Consellería de Emprego e Igualdade, senón dentro da Xunta de Galicia. Admirada por todo o seu equipo, polas súas compañeiras e que está hasta o último minuto traballando para mellorar as condicións nas que vades a desenrolar o voso emprendemento. A preocupación nosa é que cando facedes un emprendemento ou acudides a algunha das líneas do programa EMEGA, teñades sempre, podades salvar eses obstáculos. Tamén quixera saludar a Eva López Barrio, que non é do meu equipo, pero é como se fora do meu equipo. Outra desas grandes mulleres da Universidade de Santiago de Compostela, do programa Women Emprenden, que coñecedes moi ben, que todas as EMEGAs nos últimos anos, cando se decidiu por parte da Secretaría Xeral facer este vínculo entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Secretaría Xeral de Igualdade, sabíamos que con Eva López, persoa tamén que admiro como muller, como persoa, como loitadora, como feminista, e ademais é da Ribeira Sacra como a min, aproveito tamén, e que é tan frío isto de dirixirse a unha cámara sin poder ver vosos ollos. E, por último, tamén quixera que saibades que está aquí con nós Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servicios da Universidade de Santiago de Compostela. A vicerreitora quixo estar con nós e eu non podo por menos que agradecerxo, vicerreitora, porque iso significa esa colaboración, ese apoio, esa sororidade que temos entre as administracións cando se trata do emprendemento de mulleres, que estades facendo unha gran labor. Teño que decir que estou moi contenta de que estés hoxe aquí, igual que levamos colaborando sempre en ese bidireccional entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Xunta de Galicia, a Universidade de Santiago de Compostela. En moitos programas, pero o primeiro, este, que, como me decía ao entrar a vicerreitora, este programa é moi apaixonante, moi bonito, porque axuda as persoas dunha maneira moi directa. Tamén quería decirvos que para nós é fundamental o asesoramento. Todos os anos intentamos e fomos modulando, fomos a través da experiencia de Rosana e Aurora, do equipo de Rosana, xa no servicio, que contacta diariamente cas EMEGAs, igual de que Eva López. Intentamos mellorar este programa para que sexa de utilidade, para darvos as menores complicacións posibles. Moitas veces se nos acusa a administración autonómica ou as administracións de que complicamos as ordes
Eu nunca me esquecerei, aquí mesmo fai unhos anos que alguén me decía, parece que queredes que as ordes non executar os cartos, nada máis lexos da nosa realidade, porque eso nos penaliza. Entonces, bueno, o que queremos é facilitar. Durante este ano, Aurora me deu unha lección tremenda, porque horas e horas, dende o despacho da súa casa, conectada comigo, no despacho da miña casa, cando estábamos confinados, e ca Dirección Xeral de Fondos, teño que decilo, que nos axudou moito para intentar que as emegas do ano 2018, se non me corrixe Aurora, tuveran que xustificar antes de confinamento e non perderan ou non tuveran que reintegrar pois esas subvencións. Bueno, isto son cousas que moitas veces non trascende do traballo diario do equipo da Secretaría Xeral e nomeadamente do equipo de Aurora Patiño. E quero agradecela, esta é unha das primeiras oportunidades que teño neste programa especialmente que para nós, vicerrectora, é, digamos, a nena bonita da Secretaría Xeral de Igualdade, non? Por decirlo, se me permitides, por decirlo así deste xeito. Bueno, xa sabedes que temos 3 líneas de axuda fundamentales, que a posta en marcha da línea Emprende ITEF, a mellora da línea Innova e a reactivación da línea Activa, non? Son para iniciativas empresariais constituídas por vos, as mulleres, porque todavía queda moita brecha, todavía quedan moitos impedimentos para vos, polo tanto, é moi importante para a Secretaría Xeral e para a Consellería de Emprego e Igualdade que este programa resida na Secretaría porque comprendemos dende a perspectiva de xénero a importancia do emprendemento femenino. Non me vou a deter máis en cuestións de profundidade, porque creo que non é o día, o importante que escoitedes tanto a Eva López, que vos faga indicacións, como a Rosana e a Aurora, porque é fundamental, deso se trata este almorzo virtual, que noutros anos pois tiñamos un almorzo de verdad, pero as circunstancias son as que son. Polo tanto, eu simplemente decir que estamos moi satisfeitas este ano e co esforzo feito polo equipo de Aurora Patiño de que sodes beneficiarias 197 mulleres, iniciativas empresariais lideradas por mulleres. Polo tanto, aumentou respecto ao ano pasado un 22,36%. Eu quero pensar que este é un dato moi positivo, aparentemente un dato moi positivo, pero tamén detrás hai outras circunstancias que vos sabedes e coñecedes e que seguramente ao longo deste ano que ven e ao longo destes meses coñecerán xa máis en profundidade, coñeceremos. Contade con nós para o que sexa necesario, estamos para axudar a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, a Secretaría Xeral de Igualdade, está para axudarvos. Non teñades medo a facer calquer cuestión, calquer pregunta. Eso xa vos lo dirán, insisto, tanto Rosana, Eva, como Aurora. E eu remato dicindo non, agradecendo o voso esforzo, o voso traballo, ánimo. Son momentos moi complexos onde a nosa sociedade está sufrindo psicolóxicamente. Está sufrindo, isto pode levarnos a consecuencias tamén maiores de sufrimento, pero temos que ser positivas, En moitas de vos está cargando sobre os seus vosos sombreiros unhas cargas tremendas, sabémolo. No ámbito dos coidados, en outros ámbitos de mediadoras para conter moitas veces pois a tristura, a melancolía dunha situación que nunca pensamos que iba a suceder, que nos íbamos a dirixir a vos ou que íbamos a falar entre nós, guardando a distancia social e tando pois mascarillas. Moito ánimo, insisto, e aquí estamos, tanto a Xunta de Galicia como a Universidade de Santiago de Compostela, hoxe representada pola súa vicerrectora, a quen volvo a agradecer e lle paso a palabra xa para que vos faga un saludo. Ánimo e forza. Señora vicerrectora. Moi ben, moitísimas gracias, señora secretaria xeral. A verdade é que eu estou encantada en representación do reitor estar hoxe aquí en esta mesa coa secretaria xeral, porque, como moi ben ela decía, máis que unha colaboración, nós xa temos establecido un vínculo entre a Universidade de Santiago de Compostela e esta Secretaría Xeral. Así que, bueno, estou encantada e tamén encantada
de saludarvos a todas as que, bueno, pois ides a iniciar este periplo, un periplo apaixoante e, se me permite a Secretaria Xeral, eu cando falo con Eva López, eu sempre pregunto, non? Cando falamos de emprendemento femenino, digo, esta é unha das nosas emegas? É unha emega? Eso quere decir que, bueno, pois o programa Emega é un proxecto que xa permeou dentro da Universidade de Santiago de Compostela e tamén para nós, justamente, bueno, pois é un dos obxectivos tamén moi importantes dentro do programa Woman Emprende. Eu tamén, igual que a Secretaria Xeral, gustaríame agradecer ao equipo humano, ás mulleres que están detrás para que, a pesar de todos os impedimentos, este programa siga adiante, aínda que sean estas condicións, son as condicións moi complexas, onde non podemos, bueno, nin siquiera ver o rostro das nosas compañeiras, pero sí, como decía a Secretaria Xeral, son momentos difíciles, momentos duros, donde, unha vez máis, pois temos que facer un sobreesforzo para axudarnos a nós e ao resto da sociedade a sair adiante. Decía a Secretaria Xeral que este vínculo pois xa cumpre 9 anos, porque comenzamos alá por o ano 2011 e realmente dende o programa de Woman Emprende, dende a Universidade de Santiago de Compostela, colaboramos coa Secretaría Xeral basicamente en 4 elementos cando falamos de emprendemento femenino, tal e como decía Susana, bueno, pois temos outras líneas de traballo, pero sí que é verdade que este é un programa, o emprendemento femenino, que cumple con dúas das funcións que debe ter a universidade. A primeira, evidentemente, é unha función formativa, de feito, o noso papel principal no programa EMEGA ten que ver ca tutorización, pero tamén ten que ver, bueno, pois cos encontros de emprendedoras que facemos, que xa levamos 2, e tamén, por suposto, algo que moitas veces botamos en falta é xustamente ca avaliación do mesmo programa EMEGA, non? Eu creo que o programa EMEGA debería ser considerado, ademais, unha boa práctica, justamente no campo do emprendemento. Decía que cumplimos con esa función que ten a universidade, que é a función de formación, pero tamén en esa idea, en esa terceira misión de unir a universidade coa sociedade, justamente a aposta polo emprendemento femenino, non solamente o emprendemento que ven da universidade, sino o emprendemento femenino, justamente tamén nos axuda a, bueno, pois a fornecer esa parte de responsabilidade social que tamén ten a universidade, por suposto, tamén dentro das políticas de igualdade da propia universidade. Este ano, ademais, como decía a Secretaria Xeral, bueno, pois con un incremento notable do número de iniciativas empresariais e, polo tanto, de mulleres que van a traballar con nós e que, bueno, pois vai a permitir a creación ou mantemento de máis de 300 postos de traballo, non? Polo tanto, eu creo que, bueno, nos esperan unhas xornadas de traballo de acompañamento por parte do personal, non solamente de Woman Emprende, sino tamén da propia Secretaría Xeral, que fan un traballo, ademais, de simbiosis casi total. A Secretaría Xeral falaba de Aurora e de Rosana, que moitas veces, bueno, pois tamén o feito de que este tipo de actos se fagan tamén axuda a visibilizar a todas as mulleres que están detrás para que isto poida ser posible, e por parte tamén da universidade, evidentemente, Eva López e tamén Iria. Eu penso que temos que estar todas felicitándonos justamente porque, unha vez máis, apostando polo emprego femenino, estamos apostando por unha mellor sociedade e estamos apostando tamén por unha sociedade máis equitativa e, polo tanto, tamén máis democrática. Moitísimas gracias, Susana. Espero que o próximo ano pois non solamente teñamos 197, sino que teñamos máis. Eso esperamos. Moitísimas gracias, vicerreitora, e teñamos e que estén traballando e funcionando. Eso é importante, que estén crecendo tamén como empresa, porque hai moitos exemplos moi positivos e tamén que os temos, e creo que moi pronto podremos ver eses exemplos que temos en outras mulleres que emprenderon como a vos e que hoxe teñen, bueno, pois unha empresa, unha pyme
ou simplemente como autónomas, pero que son exemplo de éxito. Sempre hai tamén fracasos, pero non podemos ter medo ao fracaso, porque do fracaso sempre se aprende. Eu, cando fracaso en algún programa ou algunha cuestión, sempre nos sirve para aprender moito máis. Así que, ánimo de verdade, e insisto novamente en que aquí estamos para axudar. E xa, para demostralo, bueno, pois paso a palabra ahora mismo, bueno, se van a ocupar este lugar Aurora Patiño, si non me equivoco, Aurora Patiño, xa Eva López Barrio e Rosana Allo Lago, pois un pouco para entrar xa polo miúdo ao que creo que é moi importante que coñezades, e que saibades. Insisto na dificultade de estar a través desta vía telemática, porque non nos podemos ver os ollos, non é o mismo que haxa esa tormenta de ideas e de preocupacións que xurden na presentación que facemos todos os anos dunha maneira habitual, pero co esforzo de todas eu creo que podemos facer que isto sexa igualmente positivo. Moitas gracias e boa mañá.